cidade é Amberes. Nesta cidade celebráronse os Xogos Olímpicos en 1920, desde abril ata setembro. Amberes está situado en Bélxica, está situado en Europa, cuya capital é Bruselas. Como pertence á Comunidade Económica Europea, a súa moeda é o euro. A parte máis importante de Amberes é o seu porto. Alí, en Bélxica, contraeron matrimonio en 1496 Juana de Castilla e Felipe o Hermoso. Como persoaxes destacados, o Bosco e Rubens foron grandes pintores. Actualmente, o debuxante de cómics Hergé, creador de Tintín. Judo, ciclismo, natación, waterpolo e hípica.